Os traballadores de Valoriza comezaron este xoves en Meis as súas mobilizacións para exixir á empresa que negocie unha suba dos seus salarios. Os empregados levan co mesmo soldo dende o 2016 e denuncian que a empresa estalles a facer propostas moi baixas. Nos seguimos coa nosa folla de ruta, que é unha decisión dos traballadores que tomaron no seu momento, dado a dilación con que a empresa estaba tomando esta negociación de convenio, e a nosa folla de ruta, pois hoxe é o primeiro día donde poñemos en conocemento da alcaldesa do Concello de Meis a situación laboral dos traballadores, non? Ademais da movilización, os traballadores e o sindicato tamén mantiveron a primeira reunión coa alcaldesa de Meis e presidenta da Mancomunidade do Salnés. Marta Giraldez descoñecía a situación laboral na que se atopaban e mostroulle o seu apoio. Tamén anunciou que a semana que ven reuniránse coa empresa para intentar que chegue a un acordo cos traballadores. Ainda que se trata dun problema entre empresa e traballadores e empresa, nós como administración estamos obrigados a velar polo que os traballadores cobren un salario digno e que efectivamente pues, as reclamacións que consideramos xustas e como administración e como mancomunidade e tamén como alcaldesa de Meis, me imagino que tamén o farán os outros dos concellos, vamos a intermediar e a reunirnos para axudar a que esta situación se solvente. Os traballadores continuarán coas súas manifestacións nos concellos de Cambados e Vilanova. O propio alcalde de Cambados, que tamén descoñecía a situación, abogou porque ambas partes se senten a negociar e poidan chegar a acordos. Pola súa parte, os traballadores non descartan aumentar as súas protestas se o día 17 a empresa non lles presenta unha proposta razoable. A posición que nós temos na mesa de negociación é super flexible para que a empresa poida adoptar pues un compromiso de chegar a acordo neste convenio. É dicir, se isto non se dá, isto non se trata tampouco de un ultimátum, pero se isto non se dá, os traballadores tendrán que decidir cales son os seguintes pasos que teñen que tomar. E non descartamos como CIGA que poida haber unha convocatoria de folga, claro. As seguintes manifestacións terán lugar o día 9 en Cambados e o día 16 en Vilanova, un día antes da reunión coa empresa.